Afeccionado ás carreiras populares, de confirmarse as imputacións ou estar acusado dun delito de homicidio ou asasinato, detención ilegal e contra a liberdade sexual, todo apunta a que José Enrique Abuín, o Chicle, tardará en disputalas. As imaxes que están a ver correspóndense cunha das últimas carreiras populares nas que tomou parte. Foi na clásica do Albariño Viña Almirante 2016, en Cambados. Na proba mesmo chegou a subir ao podio na categoría de veteráns, acompañando a outros dous membros do Club Atletismo Moraña, entidade deportiva coa que participaba na carreira. Na actualidade agarda na prisión pontevedresa de Alhama a que a autoridade xudicial e a Garda Civil determinen a data da reconstrucción, un trámite que podería concretarse en breve e que explica as razóns do non ao seu traslado a outro penal de fora de Galicia, a pesar de que xa lle fora autorizado. Ademais da reconstrucción, o xulgado realizará tamén ese día unha simulación virtual da traxectoria que realizou o Chicle o día da desaparición da moza madrileña.